O primeiro é ampliar a todas as persoas maiores de 65 anos a vacina reforzada contra a gripe, que ofrece máis protección frente ao virus da gripe e fortalece o sistema inmunitario con acreditada eficacia. A toda agora, esta vacina iba dirixida a maiores de 60 anos que vivían nunha residencia e despois ás persoas en xeral de máis de 70 anos. E agora ampliamos e todas as persoas maiores de 65 anos, vivan onde vivan, non teñen que estar nunha residencia, poderán vacinarse contra a gripe. Con isto pretendemos chegar, con esta ampliación, a un 35% máis de poboación diana ata chegar a 730.000 persoas. Para que isto sexa posible, lóxicamente, hai que ampliar o número de vacinas, xa que hai máis persoas para administrarlla, e hoxe o que acordamos tamén, aparte desta ampliación da poboación diana, é incrementar un 10% a partida para adquirir vacinas antigripais reforzadas de cara á vindeira campaña. En total, 9 millóns de euros. E, ademais, volvemos a facer, según un sistema, fomos no ano pasado a primeira rexión no mundo en asinar o chamado contrato de efectividade cos provedores, donde se marcan uns obxectivos para garantir a eficacia das doses que se adquiren. E, por exemplo, márcanse unhas cifras de ingresos hospitalarios, de reducción de ingresos hospitalarios, que derivarían directamente de eficacia da vacina, e, en función de eso, se modula o precio. É dicir, se non se cumplen esos obxectivos, o precio variaría. Se pagaría un menor precio por cada dose. Por lo tanto, vinculamos estas adquisicións á eficacia das doses adquiridas.